Na celebración de cada curro, os veciños e amigos e visitantes subimos ao peche de Cataroi para recoller as bestas, xa preparando o que o paso das bestas por o pobo. Os rapaces pequenos van diante, tapando todas as boqueiras, facendo unha sola línea de transporte de bestas. En menos de 20 minutos as manadas atravesaron todo o pobo e se dirixen ao curro de Sabucedo. Vale, aí veñen as bestas, vamos a guardar silencio para que entren, que non estén nerviosas, vale? Os rapaces cando empezan aquí con 8 anos, aquí no curro empezan indo aos poldros. Entón collen o poldro, e hai xente alrededor que lle di colle a orella, a outro dille colle o rabo, colle o das crins, tal. E entón van dominando os bichiños pequenos. A miña primeira rapa aloitando e sacando os potros foi con 8. Iba eu, viña con Lucía comigo a cabeza do potro e meu pai ao rabo. E viña un amigo de meu pai apartando os potros. Os primeiros anos é como nervios, porque claro, é algo novo. Ahora mesmo sigues tendo esos nervios porque non desaparecen, pero é máis como adrenalina, ganas de que chega a festa e todo isto. Os rapaces, con nacer no Sabucedo, casi tens que ser loitador se queres ser un home normal. Senón, eras un ovelliño.